Amicos entregou os diplomas dun curso de prevención de riscos laborais adaptado a persoas con baixo nivel de español, unha formación que busca facilitar o acceso ao emprego na industria alimentaria eliminando a barreira do idioma. 10 persoas participaron nesta acción formativa desenvolvida por Amicos no marco do programa Mais Emprego Galicia en colaboración coa Fundación La Caixa. O curso estivo adaptado a persoas cun coñecemento moi básico do español para que puidesen preparar o exame de prevención de riscos laborais, un requisito habitual para acceder a numerosos postos de traballo na industria alimentaria. Somos conscientes de que nesta zona, sobre todo en Ribeira, hai moita poboación estranxeira que veñen con un nivel de español bastante baixo. Entón, son xente que quere incorporarse ao mercado laboral, así que dixemos, vale, primeiro que necesitan é mellorar un poquinho estes coñecementos do idioma. Entón, en base a iso, pensamos en que sería unha boa idea ofrecerlles un curso para axudalos a mellorar o idioma, pero xa enfocado nun traballo en concreto. Ao final, nesta zona hai moitas fábricas de conserva, cocederos de mexillón, así que enfocamos o curso de español pensando xa na incorporación ás fábricas desta zona. Durante a formación, o alumnado adquiriu competencias básicas en materia de seguridade e saúde laboral, mediante unha metodoloxía adaptada ás súas necesidades, co obxectivo de eliminar unha das principais barreiras ás que se enfrontan moitas persoas migrantes ou en situación de vulnerabilidade na procura dun emprego. Tuvo moi boa acollida, sí que é verdad que ao final, como son persoas que lles costa poder expresarse, o feito de ter que explicar o curso foi un proceso un poquinho máis complicado, pero a acollida foi moi boa, en plan, había moita xente que, ao final, como veñen aquí tamén para buscar unha saída, para poder traballar, ao ver que este curso os iba a axudar, a acollida foi boísima. No acto de entrega dos diplomas tamén se puxo en valor o esforzo e a constancia dos participantes, moitos dos cales continúan agora itinerarios personalizados de inserción laboral impulsados por Amicos para facilitar a súa incorporación a sectores con demanda de profesionais. Amicos vai moito máis alá da discapacidade. Na área de emprego traballamos con 1.500 persoas e en diversos colectivos como pode ser o colectivo co que estivemos traballando ao longo desta semana. A entidade destaca que esta iniciativa responde a unha necesidade detectada tanto polas empresas como polos propios usuarios, adaptando os contidos para que o idioma non sexa un obstáculo para acceder á formación obrigatoria. Escoitamos as necesidades das ETTs da comarca e nos decían que había un núcleo de población que non era capaz de insertarse por tema do idioma e diseñamos esta formación para que xustamente ao terminala para a semana sean aptos para traballar na industria conserveira. Dende o Concello de Ribeira afirman que o apoio a este tipo de iniciativas resulta crucial para seguir fomentando a inserción laboral de colectivos máis vulnerables. Desde o Concello estamos encantadísimos de que Amicos, neste caso, nos contacte e nos propoña, neste caso, este curso de formación que axuda tanto a estas persoas que teñen dificultades a nivel linguaxe para acceder á formación e, posteriormente, ao mundo laboral. Os datos do programa avalan esta liña de traballo. Na primeira metade do ano, o equipo insertado Ribeira atendeu 100 de persoas, con 80% participando en formacións de alta demanda e un total de 25 insercións laborais.